Estamos no monte de Tenorio. O meu informante, Manuel Fernández, e tamén Óscar, que foron os que me apuntaron e me deron información, e sobre todo gracias tamén a Fernando Orge, que é un experimentado condutor de ir por sitios que chegar en todo terreno, moto e con valor, porque o sitio non é fácil. Dicía, estamos aquí, por dicir de alguma maneira, na parte alta, nos montes que hai por encima de Tenorio. Bueno, mirade que pedra singular, ten aquí un montón de cacerotitas, me imagino que a erosión fixo de que isto colla esta forma. Pero non viñemos a por esta pedra, non. De pedras viñemos porque nesta pedra, que vedes que hai unha cruz con as inscripcións FD e ano 1903, contan de que esta cruz a costearon os veciños, porque aquí un home, un mozo, que estaba congando no monte, parece ser que morreu. Incluso algúns apuntan que morreu de frío. E a pedra que é singular, porque, claro, ten un abrigo aquí, e parece ser que neste sitio, este home, este tal Daniel, porque a cruz é conocida como a cruz de Daniel, pois morreu. Os veciños costearon, e o curioso é que podían haber feito unha cruz como estas moitísimas que xa temos contado, que recordan desgracias, acontecimientos dramáticos, verdad? Que xa de algunhas e máis que gracias a vosa colaboración vamos descubrindo a quen estaban porque foron postas ali. Pois aquí rebaixaron este enorme laxe e se fixa a cruz tallada no mismo penedo no que parece ser que este home se abrigou e que morre aquí. Algúns dicen que de hipotermia, estaba cogando no monte. Isto é a curiosidade do sitio, Cruz de Daniel, nos montes de Tenorio. Bueno, pois pode ser verdad que co frío ou as condicións climatológicas se non eran as adecuadas, pois este home se refuxiara aquí. Deixos, logo escribiremos do sitio e aí queda esta cruz deste tal Daniel. Tá logo.